Non vai gobernar o PP. Agora o que queda é que Galiza conte, que Galiza teña peso, que Galiza decida. É o que realmente nos convoca. E hoxe, dende aquí, dende Ribeira, quero dirixirme ao conxunto dos cidadáns do país, os nacionalistas e os que non se sinten nacionalistas, porque agora do que se trata é de defender a Galiza, de que Galiza este defendida no Estado, que Galiza conte, que Galiza sexa decisiva. E para iso hai que colocar en Madrid a un bloque nacionalista galego forte e decisivo. Canta máis forza, canta máis capacidade de decisión teña o BNG en Madrid, máis posibilidades de benestar para os cidadáns galegos. Canto máis forte sexa o BNG en Madrid, máis respeto para Galiza, e esa é unha labor de todos os galeguistas, de todos os cidadáns do país, que témonos que unir ao redor do bloque nacionalista galego o próximo día 9. Esa é a labor que nos convoca. Eso é o que auténticamente merece a pena. A día de hoxe, a unha semana das eleccións, hai tres cousas claras. A primeira xa citou Quintana: o PP vai perder as eleccións. A segunda, non vai haber maiorías absolutas. E a terceira, o BNG está en ascenso. Incluso hai inquéritos de periódicos galegos e tamén de periódicos de Madrid que afirman que a día de hoxe o BNG é a forza que vai medrar a nivel de Estado do resto das forzas políticas que concurren a estas eleccións, que concurrimos moitas máis forzas, a parte do Partido Popular e o Partido Socialista. Pois a que está nunha tendencia máis claramente ascendente é o BNG. E agora, amigos e amigas, é fundamental nesta última semana dar un impulso para consolidar este crecemento e para incrementar este crecemento, e para que o BNG sexa decisivo na vindeira legislatura en Madrid.